temos un lector de CD. En batería volve un lector de DVD, o mismo, lector de CD, lector de DVD e unha grabadora de CD ou DVD. Hoxe en día os ordenadores xa non a teñen, porque funciona todo a través de pendrive ou funciona todo a través de internet, vale, descargar películas. Pero antiguamente, vale, isto ten un motor dentro que, cando está o ordenador encendido, se conecta, se dá este botón e sale a plataforma, vale, sale a plataforma. Isto hasta aquí entendémolo. Pero resulta que se poden dar dúas situacións, que ora apaguei o ordenador, vale, como pode pasar nun portátil, e resulta que peguei o ordenador e quedou un CD dentro, e para non ter que prendelo de novo ou para poder quitalo porque se estropeou e o teño que levar ao taller a arreglalo, para quitarlle o CD hai unha maneira moi fácil de facelo, e é utilizar unha ferramenta máxica que utilizamos outro día, que é un clip. Os clips valen para todo. Entonces, os lectores de CD teñen un buratiño aquí, non sei se o estades vendo, vale, e o que temos que facernos aquí é coller un clip, vale, facemos o clip e directamente metemos o clip nese burato aí, e agora facemos presión e magia potagia, temos isto aquí, vale. Isto vai nos falta para desmontar o CD, porque agora teño aí dentro, vale, xa non saliu. Entonces, agora, cando eu quite primeiro os tornillos, os que teño que quitar son estos de aquí abaixo, estos 4, vale, para quitar esta tapa, e despois o que teño que facer é presionar nestas lengüetas, vale, hacia dentro,